as youtubeiras, Sabrina, as youtubeiras, youtubeiras, as youtubeiras, as youtubeiras, as youtubeiras, as youtubeiras, Boas noites. Eu? Eu non sei, a min chamaronme para vir aquí presentar un acto. Eu estou con que era hoxe, pero era hoxe, non? Aquel di que sí. Era, non? Pois, non sei, eu... A ver, mira que teño estado en galas que estaba todo moi pillado, pero como aquí, arrea, ainda está a pintora ca mascarilla posta. Eu teño estado en galas, imagínate, un supoñer que había que empezar ás 9 e cheirar a pintura das 8:30. Pero isto na miña vida vin cousa igual, e as carretillas... A ver, pero haberá que sacar esta carretilla daqui ou... Como? Ai, é para quedar, a carretilla ten que quedar aquí. E esas bolsas que ten aí? Ai, é para os finalistas. E que teñen? É sorpresa. É sorpresa. Non se pode tocar logo, non se pode mirar aí. Non lle toca nada. Vale. Bueno, por nada, ti vaille dando aí, oiches? Ti vaille dando. Nada, ti acabas, vas acabando, e mentres acabas, pois eu
Eu vou falando aquí e eu falar, podo falar toda a noite se quero, E nada, bueno, pois, boas noites. Eu chamo-me Isaura, da Casa da Pinanta, e son unha das fillas bravas que anda polo mundo cantando e gozando. E hoxe estou eu aquí en representación miña, a máis das outras dúas, Dosinda e Benedita, que non están, como se pode ver, non? As fillas bravas somos fillas porque somos o que somos gracias ás nosas nais, e somos bravas porque somos valentes, traballadoras e duras de roer. Pero tamén somos festeiras e gustanos a leria, e ali onde hai divertición sempre estamos, e senón levámola nós. E hoxe veño a traer eu, somos as tres, eu concretamente do lugar de Momán, parroquia de Trabancas, concello de Padrenda, un sitio onde as mulleres son donas dos seus corpos, das súas casas e das súas terras. Dos corpos, porque son seus, claro. Das casas e das terras, porque as herdaron das súas nais, e estas das súas aboas e tal. Moi ben. Bueno, por dito isto, que vos quede claro que eu son da Casa da Pinanta, que é o máis importante de todo. Vos sabedes o que é pinar? Non sabedes. Non sabedes. Non sabedes o que significa, non? Pinar. A ver, como vos explico eu? Pinar tamén se pode dicir gichar ou... Eso sí, non? Fuxicar, fedellar... Bueno, xa sabedes a como estou referindo, non? Pois eso, que eu son da Casa da Pinanta. Así que xa podedes ir aí ampliando esa idea. Ben, nos pasámoslo bomba con todo. Pois dito isto, dou-vos a benvida a todas e a todos a esta nova edición desta gala de youtubeiros. E nada, hoxe estou eu aquí, máis que nada, porque as outras dúas non lles interesa moito o tema da tecnoloxía. A min sí. Mira, a primeira cámara de fotos que entrou en Momán, trouxena eu, alá sería polos anos 60 e tantos, e a primeira cámara de vídeo tamén, que era unha VHS. Sabedes, o VHS, igual aquí hai xente que nin sabe, ou nunca viu un adiante. Ai, aquela cámara, como pesaba. Ai, acaboume coa afición, Coa afición de andar con ela ao lombo. Non coa afición das novas tecnoloxías. Mira que gravei cousas, eu, Bueno, pois nada, agora como ainda está aí, eu son cantadora e pandereteira, pois voulle mandar unha copla. Non, que sempre para empezar queda moi ben. Entonces, a ver, aí vamos. Miña. Vai alá. A ver, un momento. Unha aclaración. Eu intentei meter o lema deste ano, que é conéctate e multiplícate. Pero non é posible. Non, a ver, non é posible, non porque eu non fora capaz, é que non se pode facer. A ver, que hai que ser serios, non? Son palabras esdrúxulas. E coas esdrúxulas, pois non se pode traballar. Que queres que che diga? A copla tradicional quere palabra aguda. Entón eu, pois, nada, fixen como puiden e a ver si tal e como fun metendo se entende a idea. Vamos lá. Ai! Espera, vou volver sacar que me vai moi alta hoxe. Ai, aí é moito mellor. Ai, que me perdo. Ai, carallo, como ides despertando,
Se do verbo conectare sai o nome conexión, entón de multiplicare sae multiplicación. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. A ver se me ven o retrouso que lle fixen. Se non me ven paso para a segunda copla e a ver se me ven despois. Ai, acordoume agora. Entra na internet e cun punto gal teclea youtubeiras e ponte a gozar, e ponte a gozar, e ponte a gozar. Entra na internet e máis punto gal. Vai outra copla, que escribín outra. Ai, todas empezan igual. Hai en YouTube unha canle a que se hai que suscribir, a canle das youtubeiras que son youtubeiras daqui, a la la la, a la la, ai a la la, a la la. Podedes cantar, Entra na internet e con punto gal teclea youtubeiras e ponte a gozar, e ponte a gozar, e ponte a gozar. Entra na internet e máis punto gal. Bueno, moitas gracias. O importante é acabar ben. Non sei se sabedes que cando as pandereteiras levantamos así é que xa vamos a acabar. Moi ben, bueno, pois, dito isto, ahora vou presentar o primeiro premio, non era? Vou, a ver. Espera, deixame ver aquí. Que teño aquí, a ver. Trouxen a pandeireta mala libreta. Non vou a lado ningún sen a libreta, porque que pasa? Que, a ver, puxome aquí dosindo unhas cousas que teño que dicir, e eu, como xa non iba a acordar, pois apuntei todo. A ver un momento. Primeiro premio. Vale, pois veña, vamos co primeiro premio. Que será, digo eu, que será o primeiro premio porque é o máis importante de todos, non? Ou igual é que é o primeiro premio porque vai de primeiro, non vai de segundo nin de terceiro, non? Tamén pode ser. Agora ben, eu se fora primeiro, por ser o primeiro de importancia, eu poñería o de último. Se fora eu, non sei. É que aquí, bom, primeiro premio, non pode máis nada. Bueno, eu, como non é cousa miña, vos non sabedes nada desto, non? Bueno. Pois eu digo o primeiro premio, dou paso o primeiro premio, e despois que non entregue que eu explique se queres, non pasa nada. O primeiro premio que vai ser entregado por Noa Díaz Varela, concelleira de Normalización Lingüística e Mocidade do Concello de Santiago de Compostela, e tamén Roberto Rielo, técnico de normalización lingüística do Concello de Teo. Ai, nos en Teo, mira que temos traballado, Houve unha época que non saíamos dali. Este Roberto, un chico, bueno, fantástico, un bo mozo, un sorriso na cara sempre, unha maravilla. É de Lugo, con eso xa te digo todo. Bueno, pois nada, que vayan entrando aí e vémonos despois. Ola, boa noite a todas e todos. Como a Isaura tamén, douvos a benvida a Santiago. En nome do Concello, quero darvos as grazas por asistir a esta terceira, a gala de entrega dos premios desta terceira edición de Youtubeiras.
que con moito gusto ademais acollemos neste noso querido Teatro Principal. Teño que facer un agradecemento aínda máis especial para toda a xente que chegou hoxe a Santiago, chegou de moitos sitios, sabemos que de moitas localidades de toda Galicia. A vos agardamos que hoxe o pasedes ben, que gocedes do que vos temos preparado e, por suposto, tamén da propia cidade, non? Quero, ademais, e isto vai de agradecementos, quero facer unha mención tamén moi especial a todas as persoas que están detrás da organización non só desta gala, senón tamén do propio programa, non? Aínda que non as vou a nomear por non alongarme en exceso, e vou saber que cando estes días pechemos a carpeta desta edición youtubeira, atrás van quedar moitas horas de traballo e, dende logo, moita xente implicada dos equipos de normalización lingüística, das colaboracións artísticas, do xurado, das empresas que fan posible. Para nós, a verdade é que é unha honra formar parte de proxectos como este, que xuntan non só moitas mans, senón tamén moitas institucións, e sempre en prol dun obxectivo común e de xustiza, que é colocar o galego onde lle corresponde e, ademais, facer del unha lingua plenamente activa e actual, activa nas plataformas da rede ás que cada día se chega máis xente. O esforzo e a ilusión co que se desenvolven esta clase de proxectos colaborativos sempre teñen a maior recompensa na boa acollida que reciben, non? Nesta terceira edición de Youtubeiras superáronse as 250 inscripcións, o que supón máis de 1000 minutos de audiovisual en galego. 1000 minutos máis. Imos só pola terceira edición deste certame e xa contamos con youtubeiros e youtubeiras que abordan case calquera tema, prácticamente todos os temas na rede. Mesmo quedou plenamente aceptada a adaptación do neoloxismo. Aquí xa non hai youtubers, só hai youtubeiras e youtubeiros. Moito é o que temos que contar nesas redes sociais. Grazas a este certame, esas voces que contan isto xa non só voces novas. As cidades vanse ampliando e con elas ten entrada nese mundo virtual o noso saber popular e tradicional, nunha simbiose perfecta entre o pasado, o presente tamén e o futuro. En fin, parabenizámonos por esta iniciativa. Xoana Paradelo, Tomás Lijó, Brais Nogueira e Inés Salvado, quere facer constar, ademais da cantidade dos vídeos, como ben dixo Noa, a súa calidade. É unha calidade que ano a ano medra, que cada ano é mellor, que cada ano fai que esteamos máis orgullosos deste proxecto. Para que vos fagades unha idea, as táboas de valoración que este xurado tiña por ali na habitación na que nos reunimos eran enormes papéis, as cabezas botaban fume, os papéis acabaron de alfombra polo chan coas valoracións, que, bueno, para outro ano haberá que buscar outro método para que non teñamos que tiralos polo chan ao final, e o xurado tivo unha duro e difícil labor de decisión, de avaliación, para tratar de ser o máis xustas posibles, polo que quero facer unha mención para eles, ademais dos máis de 1000 minutos de visionado que tiveron que facer durante todo este proceso. En nome do xurado, quería felicitar a todas as persoas que participaron pola valentía das súas creacións, por terlos complicado tanto na avaliación, que foi dura e difícil, pero que agradecen enormemente. Xa para rematar, animar a todas as participantes a seguir creando, indistintamente de que foran ou non foran premiadas. O fin último deste proxecto non é o premio, senón é encher a rede de vídeos en galego. Entón, aí estamos. Imos xa co premio á proposta youtubeira. Pero a los niños hai que hablarle algo que sea útil para el mañana. Moi ben, que me di aquí? Ter un discurso positivo coas youtubeiras, non caer nas ideas manidas de que son xente vaga e que só fan vídeos porque se aburren. Ai, isto está de outro color. É que igual non tiña que ler, non?
Non o tiña que ler. Bueno, non sei. Aquí que teño. 200 gramos de arroz. Como uso a libreta para todo. Control Z. Porque levo tamén a informática, non sei. Bueno, aquí teño outra. Espera, encontreina. Spoilear. Por que vamos dicir spoilear se temos nós un verbo fantástico que é estripar? E logo non, estripar os contos. Non sou toda a vida estripar os contos. Pois fun ver aquela película, non as tripes. Xa está, temos palabras de sobra. Ai, isto, home, por favor, o do it yourself. O do it yourself, que toda a vida foi darlle o dedo ou a manivela, según fora o caso. Non, excusamos andar collendo por aí nada. Bueno, aquí teño, en grande, segundo premio. Ben, este é o premio á creatividade, vale? Vai presentar Escarlata Pampín López. Escarlata é un nome precioso, non sei. Había ben tempo que non escoitaba Escarlata, moi bonito. Ela é concelleira de Mocidade e Normalización Lingüística do Concello de Ames, e máis Isabel Vaquero Quintela en representación do vicerrector de Planificación de Proxección Estratégica da Universidade de Santiago de Compostela, que parece que está planificando e proxetando, e el non podía vir, entón no seu nome pois ven Isabel, vale? Bueno, pois veña, un aplauso para estas mozas e eu xa volverei por aquí. Todas, imos ca categoría de creatividade. Por levar á rede unha idea orixinal e facelo de maneira ben creativa, mantendo esa orixinalidade no contido e na maneira de transmitilo. 39.000. Look me in my eyes, just like a monkey. I've been dancing my whole life, but you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time, and oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. Allí tú verás. Boas noites, moi agradecida vos polo recoñecemento, polo premio á organización e ao xurado, e o premio quería dedicarlle ao meu pobo, ao Grove, que foi inspirador desta canle, e a súa xente, os mecos e mecas do Grove. Gracias. Bueno, pois vamos seguir. Este era o segundo, non? Escarlata e Bel fixeron moi ben. Escarlata que eu tiña todo claro e pensaba que non... Pois xa nin che conto eu como teño tal. Bueno, eu como teño a libreta, estou a salvo. Bueno, vamos logo co terceiro premio, que é... Deixa-me pulgar aquí. Quieta. Premio á calidade técnica. Este premio é moi importante porque, claro, non vale con ter técnica, nin con ter calidade. Hai que facelo e usala con moita calidade e con moita técnica. Non vale unha cousa sin a outra, non? Eu, por exemplo, mira, en Momán están agora moi de moda os vídeos con dron. Sabes, a ver, a min pareceme moi ben, non? Os vídeos con dron, pois quedan moi ben, moi lucidos,
O que pasa que gravar unha boda cun dron, pois non sei, igual non ten moito xeito, non? Un niño de velutina, pois sí, por exemplo. Eu aí considero que é máis útil, non? Para poder facer unha observación científica do comportamento desta especie invasora, non? Ou, por exemplo, un vídeo dun estoupido de niño de velutina, para colaborar e estudiar ben as vías de exterminio da especie, non? Vamos, teño eu un vídeo dun estoupido de niño de velutina que, bueno, non o credes, Mira, metinlle unha GoPro ao dron e gravei un vídeo en slow motion, pero ollo, slow motion do bo, de 120 frames por segundo, ou 240, xa non me acordo ben cantos eran. Bueno, unha chea deles. Ollo, que ese vídeo, miras ese vídeo, nin os eucaliptos de Oliver Laxe. Xa te digo así. Vamos, po ano que ven presento eu o vídeo este a esta categoría. Moi ben. Pois, agora presento este terceiro. Eu estou pensando xa que vou deixar de salir e entrar porque xa me estou mareando. Tráeme aquí unha cadeira, fai o favor, ó. Non sei se é home ou muller, tampouco me importa, Eu só sei que ven de Vigo e Abel Caballero non me parece. Bueno, deixa por aí que xa ainda se vai enrafrar por aí dentro con esa máscara. Moi ben, moitas gracias, Veña, vaite. Bueno, pois este premio van vir presentalo Neves Paz, técnica de cultura do Concello de Ribadeo, está aí que lle aplaudir que ven de lonxe, E máis Johanna, non sei, bueno, será Xoana, é Xoana, non? Xoana Paradelo, que é membro do xurado. Un aplauso para estas mozas, eu vou sentar. Imos entón con a categoría de técnica. Quero ter toda a túa maxia, quero revolar pola túa cara, quero revolar pola túa cara. Polo emprego da tecnoloxía Xa podes. Aviso vos eu. Polo emprego da tecnoloxía e a narrativa audiovisual nunha produción realizada con alto grado de eficiencia e aproveitamento dos recursos de produción dispoñibles, tanto a nivel visual como sonoro. Leva o premio Arón Vilariño Figueiras polo seu videoclip Quero fuxir. Ai. Alle Tubeiras. Bueno, eu son un home de poucas palabras, xa o era o ano pasado, así que nada, simplemente quería agradecerlle a organización pola labor que está facendo, agradecervos a vos, que estades aí día a día intentando crear un contido en galego de calidade, e agradecerlle a todos os que me axudaron, e por suposto os novos, con quen fixen o vídeo este, pasei uns días magníficos hai 2 veráns, sen máis, moitas grazas a todos. Moi ben. É moito mellor estar aquí dentro que non ir indo e vinte tal. Estou aquí de maravilla. Bueno, pois despois deste premio, Isaura, cuarta intervención. Bueno, eso son... Puxome 2 cores, para... Eu leo todo igual. Bueno, premio Eficiencia Comunicativa. Mira, aquí xa ni me vou levantar. Eu vou vos dicir o que é eficiencia comunicativa en Momán.
cando en Momán dicimos que non xo teña que repetir 2 veces, esa é a eficiencia comunicativa. Bueno, pois agora veñen entregar o premio María Muiño Filgueira, deputada de Igualdade e Normalización Lingüística da Deputación da Coruña, e Tomás Lijó, membro do xurado. A min este Tomás Lijó, a min este súame de algo, Eu creo que ten vido por Momán botar algunha cantarea ou algo. Bueno, a ver se entran. Ai, Aviso vos eu. Eu creo que tens que dicir o título do premio. Despois, Categoría eficiencia... A ver, dalle. con eficiencia, imos. Categoría eficiencia comunicativa. Que bonita voz. Que está de dolor ferido, que está de loito cuberto. Mala xente. Aí vai. Por conseguir, a través de recursos básicos, un vídeo de gran calidade capaz de chegar a xente de moi diversos perfís e todas as idades. Leva o premio MJ Pérez polo seu vídeo Rosalía, Fit Rosalía, Mala Xente. Todo lo que me invento me lo trillan. Chándal, oro, sello y mantilla. As youtubeiras. Bueno, hola, boas noites. Como podedes ver, eu non son MJ. Veño na súa representación porque esta noite está en Portugal cantando na tele do Porto. Deume un discurso, fixo os deberes, unha folla inteira, agradecendo, pois a organización e a xente que tuvo bastante visualizacións. Foi un vídeo moi viral. Eu só teño que dicir, non da súa parte, senón da miña, que a conozco ben, que é unha muller moi traballadora, unha música e unha comunicadora que traballa diariamente, e creo que merece un aplauso este premio. Gracias. Moi ben, falou moi ben, non? Moi ben, e mira, a outra está en Portugal. Tamén estaba eu, pero teño que estar aquí e nada, a ver. Cerrei a libreta e a media hora aquí buscando o sitio. Un momento. Aí vai. Como? Como ordenar os arquivos? Non. É que é de informático. Ai, pois non tedes presa, non? Ai, aquí está. Cociña vegana. Espera. A ver, con que estábamos? Isto era eficiencia comunicativa. A ver, estades atentas. Era eficiencia comunicativa ou que era? É que se non facedes nada aí tamén, non sei. Este cacareta xa non me escoita nada. Eu creo que esta está desorientado. Bueno, a ver, vamos alá. Sigue aí, non? Sí, eu, mentre non caia redondo por falta de oxígeno. Bueno, a ver, pero non podo mirar o que hai nas bolsas. É que me levo demo, que terán esas bolsas aí? Eu non sei, igual son unhas zapatillas ou unhas bufandas ou eu que sei que serán. Ou un discos duros. Serán discos duros? Bueno, non sei. Vale, vamos alá. Isaura, quinta intervención. Outra vez é que... Isto non o tiña que ler. Entender, non? Eu non tiña que dicir Isaura, quinta intervención, non corresponde dicir aquí. Como corresponde dicir, premio calidade lingüística. Ai, este sí que me vou levantar. Espera. Ai.
A ver, eu polo premio da calidade lingüística levántome, claro que me levanto, porque este eu creo que é dos máis importantes. Porque, mira, nós que as fillas bravas, mira que temos percorrido, pero todo canto recuncho hai, dando as nosas presentacións e cantando por todo lado. E ti sabes o que é realmente a calidade lingüística? A calidade lingüística é non renunciar nunca a falar galego. Claro que sí, un aplauso. Un supoñer que eu vou á consulta médica, eu falo en galego. Que vou á notaría facer uns papéis, unhas partillas ou calquera cousa, os documentos en galego. Que vou poñer unha denuncia, un supoñer, como teño feito ali con algún veciño, pois tamén quero a denuncia en galego. En galego todo, porque non teño eu por que andar poñendo noutra cousa que non fale. E acabouse. Bueno, este premio van a entregar a Adriana Ordóñez Otero, concelleira de Benestar Social, Diversidade e Igualdade do Concello de Rianxo. Mira que cousas tan importantes, eh? E Brais Nogueira, membro do xurado. Vide para aquí, viña. Imos aló co premio categoría de calidade lingüística. Hoxe estreamos a segunda temporada do Orienta Consello. Polo marido xa o arrastramos toda a vida. Ai, que non valeron caso. Cando va a rimar e ser capaz de coller na cabeza o que ti queres dicir, o que ti queres contar, mételo nunha rima e aprender a improvisar. Por amosar con moita enerxía a capacidade creativa a través da lingua, coidando especialmente o seu uso e amosándoa como ferramenta óptima para todos os rexistros e nos usos máis innovadores, levo o premio a Ravela polo seu vídeo 21 días improvisados. As youtubeiras. Bueno, moitas grazas a toda a xente que está aquí, a toda a xente que participou neste programa, que é un programa que a verdade é que mola moitísimo e que é unha forma moi guai de animarnos a todas e a todos a crear cousas. A min gustaríame darlle as grazas ás persoas que están valorando a improvisación oral como forma de facer arte e a todas as que nos animan a seguir creando, improvisando, rimando e facendo cousas. Moi ben, por lá, bueno, tanto ten. Moi ben, claro que sí. Que cousa tan bonita dixeches desde que che chega o corazón. Moi ben expresado eso, claro que sí. Bueno, perdón un momentiño, Ahora, seguimos agora, eu non marcho, un momentiño aí. Mira, vou falar un pouco con el, porque puxeron lá tan atrás tamén, non? A ver, é que eu estou te mirando e digo, ai, vai a traballo que levas, levas un traballo bo. A ver, sabes que pasa? Que a xente pensa que pode ser DJ calquera, e tamén non me extraña, porque claro, cos DJs que hai agora, como Martin Harris, ou, é que non me chista nada, o outro, o David Guetta, a ver, eses realmente son produtos do mercado globalizado da música, non? Eu non sei, a min eu son máis da house, non? Ti que dis? A ver, vente para aquí, home, ven para aquí, saca a careta e vente para aquí. A verdade, claro, puñelo ali atrás, o pobre, mas está, vente aquí. A ver, hola, que tal, mira. Hola. Bueno,
Eu son Isaura, por si non mo oiches aí ben antes, chamo-me Isaura. Encantado. Vale, ti como te Manuel, chamas? Manuel. Manuel. Manu, pos amigos. Manu, pos amigos, pero nós xa somos amigos. Bueno, pois estaba eu dicindo que eu son máis do house. A min, pois gustame máis así como Basement Jaxx ou Fatboy Slim, coñeces? Home, claro, sí. E, bueno, despois tamén o Acid House, claro. Eu aí, normalmente, entre 115 e 120 BPMs, non hai que me saque, non? Bueno, sen chegar a ser o dubstep, pero vamos, prácticamente nese rango. Eu para bailar é o que me gusta. E despois tamén, perdoa, o que me encanta, o que me gustou moito sempre, foi o Acid House, que era o que se pinchaba en un man cando eu era máis nova. Pero, o Acid House xa non está de moda, é como o LSD pasou de moda, xa. Non se usa. Ai, o LSD, cala por Dios, deixa, lévame eso de aí. Moito mal fixo de entón e o man, non se estará poñendo de moda outra vez? Non, o que se leva agora moito é o EDM. O qué? EDM, Electronic Dance Music. Ah, pensei que me dicías MDMA. Iso tamén, pero eu son máis de cervexa, son tradicional. Bueno, moi ben. Bueno, ti, se queres algo máis forte, vente pa aquí, home, non me escapes. Ai, que textura. Non sei que me dá. Non rompe, non? Non rompe. De momento non, pero bueno, nunca sabe. Por digo que ti se queres algo máis forte, meterlle caña da ulla ou licor café, pero cousas sintéticas, nada, non tomedes as sintéticas, que eso é unha merda todo. Eu vexote moi posta en dance, ti que escoitar na casa. Eu xa na casa prácticamente non escoito nada que estou traballando, pero cando vamos por aí cas fillas bravas no coche, entre unha actuación a máis outra, pois eu poño os cascos e vou escoitando sobre todo DJs mulleres últimamente, non? Pois escoito Eva Shaw, ou Nervo, e cousas así, vamos, e cando chego ao sitio, pois xa estou on fire. Na fura de diante que dicimos nós. E falar moito de dance, pero despois do dance, algo máis se gustará, que escoitas? Pero a ver, home, pero ti como te chamabas, Manu? Manu, pero que me estás facendo unha entrevista aquí, No, ou díjoche, que? porque xa que teño aí o equipo, xa que viñen, poñoche un tema. Ai, bueno, pois se podo escoller, eu, por exemplo, estaba me gustando moito Billie Eilish. Coñeces? Como non conocer. Sí? Pois sabes que Billie Eilish vai vir a Momán. Perdón, vai vir non, vai volver, porque xa estivo. Porque estivo alá cun intercambio do instituto. E resulta que queres saber que fala un galego, pero mira, perfecto, E tanto é así que xa quedamos en facer unha colaboración coas fillas bravas. E vai ser así, Bad Guy fit fillas bravas. Coñeces Bad Guy? Pois mira, ahora que dis, como non vou coñecer. Eu cando acabo os shows sempre fago, poño a canción de Bad Guy e fago logo Voguing, That Walk, Death Drops. Ai, Death Drops, eso é como cando dos inda lle bota as gotas ao café, eso sí que son as gotas da muerte. Moi ben. Non sei, pois se queres... Pomo Bad Guy. Bad Guy. Vai puñelo Bad Guy, que eu quero escoitar. Bailoche e todo. Vai, ai, sí, claro, quero cun baile con todo. Estás segura, mima? Hombre, eu estou segurísima. Vamos a ver, eu teño escoitado falar moitísimo deste baile, pero nunca o vin. É o baile, vamos, o Duck Walk. Duck é pato. Bueno, eu calo boca. Vete para aquí, eu uso. Mirade isto que isto é... Mira. White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toes, creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh please, I do what I want when I'm wanting to. My soul, so cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always so puff guy.
I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Bueno, bueno, bueno. Bravo. Tens que probarlo ti. No, no. Dime a min que si quero probar eu. Bueno, home, non podo andar eu en crequenas. Se me abaixo así, se me pillai 20 anos, sería outro cantar, pero moi ben, moi ben. Eu, bueno, vai reservando o 22 de xullo do ano 2020, que vas vir ali a Momán pola Madanela, e no 2021 tamén. Vamos facernos ali o Xacobeo off. Moi ben, Manu, moi ben. E vos, se o queredes contratar para unha festa, pois xa sabedes. A ver, dime ti a min que DJ que che faga unha cousa parecida a isto. Atención, que o que temos aquí vale ouro. Gracias, Isaura. Claro. Aplauso para Isaura. Moitas gracias. Co conto xa pechei a libreta e ela teño que volver ao sitio. Non tenes prisa. Miña. Estas son unhas cousas das lúas para puñelo cebolo. Cousas así, cousas nosas da... E tamén fixemos para facer o deterxente na casa, non sabes? Aquí está. A ver, estades atentos con que estábamos. Se non fora por min, vamos co premio vídeo facermos. E aquí van entrar a dar este premio Mónica Fernández Valencia, coordinadora das youtubeiras e técnica do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Ourense. E Maisnel Vidal, membro do xurado. Un aplauso, vou sentar. Non me canso. Boa tarde a toda a xente que se achegou hoxe a disfrutar con nós destes premios. Conéctate á comunidade e multiplícate foi o lema deste ano do proxecto Youtubeiras. E nada podería definir mellor o traballo que desde os servizos de normalización lingüística de 12 concellos galegos, as 3 universidades e máis a Deputación da Coruña levamos adiante. Un proxecto colaborativo onde sumamos esforzos de ideas e económicos para abordar grandes obras, onde concellos grandes, pequenos, da costa e do interior, con diferentes sensibilidades, nos unimos para multiplicarnos. E sí, é unha obra que está en construción, como esta escenografía, pero tentando fixar uns alicerces sólidos para poder medrar sen complexos. E isto é o que está a facer a nosa comunidade de creadores e creadoras audiovisuais, en galego e desde a nosa realidade. A andamiaxe creativa do YouTube demostra que a nosa lingua, así como a súa relación coas novas canles de comunicación, é un elemento vivo que está en constante construción, evolución e transformación. Desde o proxecto Youtubeiras, nesta terceira edición, propusémonos crear comunidade e, ademais de termos máis presenza noutras redes sociais, como Twitter, Instagram ou Facebook, organizamos 2 encontros. Youtubeiros en Conexión, que foi un espazo de encontro para compartir experiencias e reflexionar sobre o panorama creativo nesta plataforma, e outra xornada que chamamos Lista de Reproducción ao Vivo, no que, a modo de biblioteca vivente, a xente que participou pudo ter un contacto directo con diferentes youtubeiras. Desde a organización do proxecto estamos contentas, porque a participación vai medrando, porque xa son moitos os minutos que achegamos para o galego na rede. E toda a creación que imos acumulando tende a permanencia, o seu xeito, como palabra viva, nunha biblioteca audiovisual para as xeracións vindeiras. Contentas e orgullosas tamén porque o noso traballo foi recoñecido nos premios Mil Primaveras 2019, o proxecto para a normalización da lingua máis innovador. Estamos contentas porque foi gracias a todas as que estamos aquí.
Desde os Servizos de Normalización Lingüística das 16 entidades organizadoras do proxecto Youtubeiras, graciñas a todas as persoas que participastes, cos vosos vídeos, nas formacións, nos encontros, o Teatro Principal, e, como non, a xente tamén da Illa Bufarda polo seu traballo e paciencia. E xa sabedes, dadelle o gústame e conectádevos á comunidade. Os membros do xurado vimos todos os vosos vídeos e pasámoslo un mundo de ben e, ademais, aprendemos moitísimo. Só por iso paga a pena e vos quedar os parabéns a todas elas. Imos cos finalistas da categoría Vídeo Facermos. En serio, Cunqueiro, 400 gramos de azúcar e... Sí, o radón é un gas nobre, pero de moi malos modais. Bico, Beleza, Babuxa, teñen en común a bilabial, así que deduzo que vos gustan as bilabiais sonoras. Por crear un vídeo de gran calidade, cun moi bo ritmo e moita axilidade, sen deixar de atender o humor e co que acada de maneira moi efectiva a súa finalidade didáctica. Leva o premio Aarón Vilariño Figueiras, polo seu vídeo O radón, malos modais para un gas nobre. As youtubeiras. Bueno, pois se antes era un home de poucas palabras, imaginade agora. Dalle. Así que... Nada, volver a agradecelo de novo e facer fincapé esta vez, sí, en facer ciencia en galego. Que é triste porque este vídeo, por exemplo, está feito para... Fixose originalmente para un concurso promovido pola Facultade de Ciencias de Lugo. É realmente triste pensar que se están facendo estes concursos ao mesmo tempo que se nos dá ciencia en castelán, que sempre me parece bastante irónico. Son consciente de que isto non ten nada que ver coas organizacións que están aquí, coas institucións que están aquí, mas gustaríame lanzar esa mensaxe, non? Que isto non pode ser o complementario, que o complementario non pode ser as clases, o complementario ten que ser isto. Non pode ser que, como estudante de segundo bacharelato, que a maior parte das miñas materias, os libros, deberían de estar en castelán, simplemente non ten xeito, porque se contradice, o que hai que facer non é quitar isto, o que hai que facer é reforzar o outro, e sen máis. Moitas grazas de nova organización. Que ben falou, era para non falar, pero carai. É de Lugo tamén este, non? É que os de Lugo, cuidado con eles, Bueno, Premio Vídeo Opinarmos. Eu aquí quero facer contar unha cousiña, non? Nós ali en Momán temos un premio parecido a este que se chama Premio Pinarmos. Parécese, non? Pero non é igual. Porque nós ali en Momán somos máis de pinar que de opinar. Xa entendestes, non? O que significa. Pero, bueno, o 22 de xullo é máis que nada, o resto non opinamos. Pero somos máis de pinar, en xeral. Bueno, en fin, trapalladas, con todo fago calquera chiste e calquera tal. Van a entregar este premio de vídeo Opinarmos a Alberto Oubiña, Concelleiro de Normalización Lingüística, Xuventude e Novas Tecnoloxías do Concello de Pontevedra. E máis, Xoaniña, que xa coñecemos. Xoana Paradelo, membro do xurado. Veña, vinde para aquí. Boa noite. Categoría Videopinarmos.
pirolos son o piar fundamental da sociedade heteropatriarcal na que vivimos. Mira, cámaras, é raro que haxa cámaras. Nós tamén temos un. Micros, no. Micros é unha mierda desta. Do percorrido, podemos apreciar os elementos litolóxicos e estruturais que o constitúen. Por realizar un recurso visual de grande utilidade didáctico-social dentro e fora das aulas, tomando como referencia o contexto propio. Perdón. Levo o premio Xacobo de Toro Cacharrón e Rocío Romar polo seu vídeo Como se forma un cantil, o exemplo de Santa Mariña de Augas Santas. As youtubeiras. Non se dan aclarados. Temos outro de Arón. Temos outro premio máis, sabes? Sí, pois Arón olvidouse de levar este. Xa lle levamos nós. As youtubeiras. Ala, fale usted. Bueno, pois moitas gracias á organización, moitas grazas a todos os que estades aquí e, sobre todo, darlle as grazas a todo o noso alumnado, porque realmente isto é grazas a eles. Eles son os que nos impulsan a facer isto. Nós, como xa decía a presentadora... Isaura da Como Pinalta. xa decía Isaura, somos medio pasado, pero sí estamos facendo isto para o noso futuro. Queremos darlle grazas a xente como a Aarón, como a María, como a todas esta rapazada que ven atrás nosa e, desde logo, nos fai sombra xa desde o primeiro momento. Grazas a todos. E desde Galicia para o mundo. Bueno. Viña, vamos indo. Viña que xa queda pouco, Isaura. A ver. Premio, vídeo, cantarmos. Bueno, vamos a ver, é que non quero seguir, porque teño unha dúbida. E non quero marchar con ela para casa, que non hai necesidade. A ver, estes premios todos de opinarmos, cantarmos... A ver, isto que é? Infinitivo conxugado ou futuro do subxuntivo? Porque, a ver, se é infinitivo, estamos falando dunha forma verbal non finita con matices de presente. Entón significa unha cousa. E se for futuro, pois estamos indicando unha acción verbal futura, non real, con probabilidades de realizarse. E claro, a ver, poida que se pronuncie igual, pero non significa o mesmo. Desde logo en Padrenda, non te miran igual dunha maneira que se dixe unha cousa que se dila outra. Mírante de forma distinta. Agora que tamén, eu non sei, vamos a ver, terá que ser infinitivo, porque se for futuro, pois tería que ser premio vídeo fixermos. Non sei. En fin, a ver, tanto ten, son cousas que non importan, pero eu é que lle dou cabilo moito nestas cousas, porque sabes que pasa? Que eu son un amante das linguas, especialmente do galego, non? Entón, en fin, trapalladas miñas, a ver se alguén me fai un vídeo explicando unha diferencia. Bueno, como dicía, premio, vídeo, cantarmos, que vai ser entregado por José Antonio Cacabelos, que apelido tan bonito, non? Que é alcalde do Grove, e punto, non fai máis nada, e María López Álvarez, concelleira de Lingua e Mocidade no Concello de Teo. Esta sei eu ben quen é unha cantadora excelente. Veña, pasade para aí.
Categoría vídeo cantarmos. Que está de dolor ferido, que está de loito cuberto. Mala xente. Mais non me mintas que non queres máis amor. Non me engañes que mareas as cabezas. Bueno, pola creación en grupo dun contido audiovisual áxil e dinámico pensado especificamente para a súa difusión na rede, no que a música e a voz son protagonistas. Leva o premio Blanca e Tinta polo seu vídeo O queimas cerebros. A far l'amore comincia tu. Moitísimas gracias a youtubeiras por este premio, estamos contentísimas de que, aparte de nós pasalo ben, a alguén máis tamén lle gustara o vídeo. Gracias, espera, que me dixeron, fala ti como se falara mellor que ninguén, pero bueno. Non teño moito que dicir, máis que agradecer, porque foi moita xente que colaborou con nós para facer este videoclip, así que vou empezar por dicir gracias a toda esa xente que colaborou con nós, que foi bastante, e especialmente a Antía, Tinta de Blanca e Tinta, a Dr. Migraña, que nos grabou a canción, a Martín por prender o lume en min, a Kele Olaxo Mario polo trompetazo, a Paloma, que grabou todo, está aquí, esta chica, e a este cañonazo de muller que é a directora, creou todo, ideou todo, é unha pasada e pon moitísima pasión en todo o que fai, o sea que moitas gracias e pido un aplauso para ela. Marina. Moi ben, moi ben. Ai, moito me gusta ver esta xente emocionada, É que non hai como un recoñecemento, Moi ben. Bueno, a ver, agora vamos co premio Canle. Vamos ben, co premio Canle, estou dicindo ben. A ver se me responden aí dentro, que quero confirmar. É Canle? Vale. Eu de Canle pouco teño que dicir. Só se me ocorre a min unha anécdota que non ten nada que ver con isto. Pero resulta que nós ali en Momán, do Sinda, ela tiña un home que, o Gumersindo, que en paz descanse. Este home era así un home moi grande, sabes, destes enormes, así, cas mans grandes, destes que traballan no monte, non? Ela era así, eu creo que hasta nin era ben dado. Como dicimos nós alá, faltabanlle 2 garbanzos para o quilo. Tiña aquela cousa na fala, non? É que nos, a ver, temos rido tanto a conta deste home que de verdade solo acordarme dela. Entón, ela e máis do Sinda discutían, e cá non podía máis, sempre dicían, non digo máis nada, que Canle. Entón, acordeime agora por isto do premio Canle. Me tedes que perdoar, pero eu sempre ando así con tonterías. Veña, pois que veñan aquí a dar o premio Canle Mónica González Blanco, que é concelleira de Política Social, Emprego, Educación, Cultura
e Deportes do Concello da Baña. Aquí na Baña, eu creo que entre dous concelleiros e malo alcalde xa gobernan todo. E tamén Aldán, Santa Marina, Corral, concelleiro de normalización lingüística do Concello de Moaña. Este está moito máis aliviado. Veña, vide para aquí. Ai. Boas noites. Os finalistas da última das categorías, a categoría Canles son... Piña. Hoxe temos con... A ver, como era o guión. A ver, hoxe temos... Vale, pois imos ver o vídeo e despois xa analizamos. O último máximo glaciar ocorreu entre hai 23 e 19.000 anos. Polo seu dinamismo, pola innovación de visións e orixinalidade, pola combinación de contidos didácticos e creativos, pola súa calidade, con vídeos especialmente pensados para YouTube e por ser un exemplo de youtubeiro que incentiva os contidos en galego na rede e crea públicos e comunidade arredor deles, leva o premio Aquele. Vou pausar isto, vale? Porque un día, o ano pasado rompino e non quería que pasase o mesmo. Vale. Eu vou ser o contrario que o que dio normalmente a xente. Eu non vou ser breve, sinto. Así que non sei se isto ten hora de feche, pero espero que sí. Bueno, no vídeo que estaba nominado en facermos, retábanme a ver o lugar inteiro, e hoxe parece que me retaron a ver Land Rover. Tiña que dicir isto se non reventaba. En fin, xa sabedes, se frecuentades a miña canle, xa sabedes de que vai isto. Moitas grazas ao xurado que anda por aí, moitísimas grazas á organización, a todos eses concellos que, bueno, pois que fan, que poñen cartos e que poñen o seu esforzo para que isto se leve a cabo. YouTube é unha plataforma onde se están a xerar vídeos que nos axuden a chegar, sobre todo, a xeracións máis novas. Estas son as xeracións ás que temos que atacar, porque hai unha brecha xeracional enorme, de competencia da lingua galega e de uso da lingua galega. A xente nova non coñece a nosa lingua. Por iso YouTube ten que ser útil, non por outra cousa. Entón, por iso hai que chegarlle cos contidos que non facemos con estes vídeos á xente, a esa xente nova. Que non queira entender que entenda, que non. Máis cousas. Non me quero enfadar ni nada por estilo, obviamente. Ademais que hoxe veño moi contento, tamén quería facer unha referencia a isto. O ano pasado subín a recoller este premio e parecía unha tolería. Bueno, este premio non, subín a recoller un premio e realmente parecía unha tolería que hoxe estivese aquí ou que pasasen tantas cousas como teria pasado. Un día díxome unha amiga miña que está aí sentada, Adriana, cando estaba preparando a canción do verán, dixenlle, ti como a ves? E dime, eu xa non pensei que foras a chegar a nada en YouTube, así que xa me espero calquera cousa. Eu realmente tamén, non? Realmente pasaron moitas cousas polo medio. Moitísimas gracias a todas e todos vós, a xente que está na rede, porque realmente sodes vós as que creades as plataformas. Tamén moitísimas grazas ás profesoras e profesores que poñen os meus vídeos nas aulas, porque sen elas non terían a metade da reproducción. Moitísimas grazas. E tamén a moitísimas profesoras e profesores que descolgaron o teléfono para convidarme a ir aos seus institutos, que foi un placer realmente coñecer a esa comunidade de rapaces e rapazas que queren, que están rabiosos por consumir material en galego, que pasa que iso yo sei que dar. Por iso, insisto, hai que facer produtos modernos, hai que facer produtos adaptados ao 2019, por favor, é superimportante. Decía que estaba supercontento porque xa mañán estaba pensando, bueno, se teño que subir aí que dixo, e que vou dicir? Que
nun ano parece que cambiaron moitísimas cousas, non sei se é percepción miña, pero que hoxe pola mañá estuve escoitando o requetón en galego con Berto, despois con Boyanca Costova, despois teño a Flow do Toxo, despois teño a MJ, a Blanca de Tinta co Queima Cerebros. O sea, en un ano parece que chegou a cultura pop e estou moi contento diso. E sobre todo estou moi contento de que aparecera Mario no mundo de YouTube, porque creo que é un dos grandes pilares do noso YouTube galego, realmente. E nada, que moitísimas grazas a todas. Tamén lle quero pedir un aplauso moi forte a Mario por axudarme en todo e por facer esa plataforma que ten. A ver, un momentiño, A ver, xa estábamos acabando, porque realmente isto xa estamos no último, non? Pero resulta que me acaban de comunicar aí que hai unha sorpresa. Hai unha sorpresa a mar das bolsas aquelas que eu sigo, que non sei que terán. Igual é café ou chocolate. Bueno, aparte deso hai outra sorpresa. Este é o vídeo que nos... Vamos, o vídeo non, unha conexión en directo dun home que a verdade é que, bueno, el tiña que estar aquí, pero non pode porque é venres. E el, sendo venres, non pode desde hai, non sei, 30 anos ou así. Xa perdín a conta, porque el, bueno, el ten un programa de televisión. Bueno, de televisión de Galicia, non sei se sabedes de quen estou falando. Os venres á noite desta hora xa está ali traballando. E queren mandar un saúdo, así que vamos facer a conexión en directo. Está a conexión. A ver, ela é moi amigo noso, das Fillas Bravas, é un amigo excelente. Tan amigo é que nunca nos levou ao programa. Pero é porque nós estamos ocupadas, non é por cousa dele. En fin, e despois el ten, parece que non ten papo, pero ten, o que pasa é que está detrás do micrófono, vale? Temos a conexión, está a conexión preparada? Pois veña, Xosé Ramón Galloso, vamos falar con el aí. Queridos e queridas youtubeiros e youtubeiras, para que se lle ocurre invitar a Galloso un venres a unha gala? Galloso, ás 8, ás 9, ás 10 da noite, está no lugar. Imposible, xa me gustaría. A ver se me contaxa todo o gran talento que tedes a xentes que estades aí reunidos. E ademais unha cousa, ademais da creatividade que mostrades nos vídeos que subides á rede, facédelo en lingua galega, e iso é maravilloso, que treme o inglés, que imos por ele. Felicidades. Felicidades a todos os youtubeiros, a todas as youtubeiras, pola vosa, vos repetir, creatividade. E felicidades aos que levades premio e os que o ides recibir. E felicidades aos que non ides levar premio, porque o premio está precisamente no camiño, nesa acción de crear e subir os vídeos a esa rede. Así que, seguide adiante, con premio ou sin premio. Moitísimas grazas. E este aplauso vai dos vosos amigos de Lorca, que están competindo. Así que, Isaura, boas noites e moitas grazas por atender. Hola, Xosé Ramón, chao, este pensa que ainda non entregamos todo aquí, xa entregamos todo. O que pasa é que non ten, el non debe ter retorno, porque con aquela xente que ten ali, el non escoita un carallo. Bueno, en fin, nós agora sí, feita esta conexión, estamos acabando, pero vamos, estamos no final de todo. A min pasouseme nun suspiro. Eu quero aproveitar para dar moitas gracias de todo o corazón ás organizadoras que me chamaron para estar hoxe aquí. Estiven de maravilla con este público, con esta xente con tanto talento. E tamén aquí neste palco con Manu e máis con Iria, que xa me marchou, e as rapazas intérpretes. E nada, animarvos a que fagades máis vídeos. Quen fixo, pois que volva a facer outros.
Quen non fixo, pois que se anima a facelos. Tamén xa vos digo unha cousa, non sei se teredes moita opción o ano que ven, porque van empezar a chegar vídeos de Momán para todas as categorías que vos ides enterar, Vamos, o das vespertinas, que lle chamamos nos as velutinas, ese xa o mando nada máis chegar á casa. En fin, pois nada, vou de pedir cunha copla que estiven escribindo antes aí. Manu, tráeme aquí o atril e vamos despedir. En canto cante as coplas, que escribín aí 3 copliñas de nada de despedida, subides a este escenario, tráeme a pandeireta tamén que teño ali, faime o favor. Subides a este escenario. Moitas gracias, ti isto tocáralo algunha vez? Mire, podes tocar, sí, como ele tanto de botóns. Bueno, pois subides ao escenario, premiadas e finalistas a sacar a foto de familia. Quedou claro? Non contestades. Vale, bueno, pois veña, vou tocar aquí unhas copliñas de despedida. Eso por si quedou algún dormido que non me fío. Manda de vídeos a esgalla, manda de vídeos os premios, porque nos moito falar e despois nunca o facemos. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Vai outra. Pois non se me despistare, que non pase o doutros anos, que van pasando as semanas e despois acaba o prazo. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. E a última. E isto foi todo por hoxe, xa podedes ir marchando, que hai moito que gravar e pra deixar renderizando. Ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la, ai, a la la. Moitas gracias. Moi ben, pois veña, ide subindo para sacar a fotografía.